Este fin de semana volven a boiro as propostas culturais coa celebración do Mercado da Serea no Pazo Goiáns e un mercado saberes e sabores. Boiro contará con diversas actividades este fin de semana, como a actuación Jano Costas o sábado día 26 ás 12 do mediodía no marco da Feira Ecolóxica na Praza da Terceira Idade. A actuación de Jano Costas medidas no marco da Feira Saberes e Sabores celebrase os segundos e cuartos sábados de cada mes na Praza da Terceira Idade. Ten unha capacidade limitada e a reserva de entradas hai que realizala na web municipal. Por outra banda, o sábado día 26 ás 12:30 no Mercado da Serea en Pazo Goiáns, concerto do grupo Mayou dentro da programación do Mercado da Serea que saíu para este sábado e se vai celebrar na contorna do Pazo. As entradas xa están esgotadas. E tamén entradas esgotadas para o concerto de Cuncas no mesmo entorno a sete e media. Será o concerto do grupo Cuncas dentro da programación do Mercado da Serea. E a actuación de Cempés o domingo 27 ás oito e media na Praza da Terceira Idade, unha actuación de baile da agrupación local de ballet. A capacidade limitada é a reserva de entradas no formulario dispoñible na web municipal.